alcalde, compañeiros de goberno municipal, amigos de C que hoxe nos acompañades, prezado público, estamos encantados de darvos a benvida ao Auditorio Gabriel García Márquez para asistir ao 16º Festival de Bandas Concello de Oleiros. Un festival organizado por iniciativa da nosa banda da Escola Municipal de Música, en o que en cada edición contamos coa participación dunha banda invitada. Na edición deste ano temos o prazer de recibir a banda de música de C, estando previsto que a banda da nosa escola lles devolva a visita alá polo mes de novembro. O xermolo desta agrupación atópase no interese da veciñanza de C en contar cunha banda de música propia, ambición que se fai realidade a mediados da década dos anos 20 do século pasado, co nacemento da banda de cornetas e tambores de Andrés Sacristía. Tal foi o éxito desta agrupación que, completándose as especialidades instrumentais que faltaban no grupo de música orixinal, conformarase unha banda de música convencional. A banda de música xa era unha realidade. A finais de 1926, o mestre Jesús García Jiménez asuma a dirección da banda de música convencional de C, quen, a súa vez, dará paso no ano 1928 a Manuel Rebollar, quen permanecería no cargo ata o final da Guerra Civil. Coas fatigas e as penurias da posguerra, a banda seguiría en activo baixo a batuta de Francisco Rey. Se ben, no ano 1950 firmase a súa desaparición. Haberá que esperar ata o ano 1996 para que o Concello de C tome a iniciativa de promover os estudios musicais coa idea de recuperar a banda de música do municipio. O primeiro concerto oficial da banda de música de C será nas festas da Xunqueira do ano 1998. No ano 2000, o encargado de poñer en marcha a Escola Municipal de Música e, por ende, a nova banda foi o mestre Alberto Míguez. Dende outubro do ano 2000, asumirá a dirección da escola e da agrupación o seu actual director, don Fernando Fraga Traba. Dende entón, a banda de música de C ten ofrecidos concertos en toda Galicia e ten participado en festivais de bandas en Santiago, Arteixo e Ortigueira. A súa vez, ten ofrecido concertos en Vilalba, Ordes e en Monterroso, con motivo do programa Concertos no Camiño de Santiago. Ten actuado nos programas de televisión Luar e Aquí Galicia da Televisión de Galicia. E con motivo do programa Música no Camiño, actuará na Praza de Praterías de Santiago de Compostela. No ámbito das celebracións religiosas, a máis das festas patronais, é habitual a súa presenza en numerosas festividades da comarca durante a Semana Santa. En maio do ano 2005, publica o seu primeiro disco e no ano 2022 colabora nos discos Junqueira e Junqueira Coronada. O seu programa na tarde de hoxe está composto polas seguintes pezas: Lucho do Peto, de Andrés Pérez Fernández, Concerto d'Amore, de Jacob de Ham, Ava Gol, con arranxos de Ron Severs, e Rosa de Abril, con música composta por Andrés Gaos e letra de Rosalía de Castro, e arranxos de José Luis Represas, na voz Genma Román, e Airiños Aires, de Gustavo Freire, e a gaita Fran Cibes. Con todos vostedes, a Banda Municipal de C.
Boas tardes. Nada, estamos encantados de participar no 16º festival que celebrades en Oleiros. É para nós un placer estar aquí esta tarde. Acabamos de interpretar un pasodoble dun compositor e clarinetista galego Andrés Pérez. Ele, como ben anunciaron antes, chamase Lucho do Peto e é o pseudónimo que tiña Avelino Pousa Ontelo, un periodista e intelectual galego que viviu na zona de Santiago. E, bueno, Andrés Pérez fixo este precioso pasodoble. Vamos a continuar con un compositor que xa está consagrado no mundo bandístico, como é Jaco Teján, holandés. E tocamos nesta ocasión un tema que se chama Concerto de Amore, donde trata de reunir estilos distintos de música, como a música barroca, o pop ou o jazz.
tema que acabamos de tocar xa non fai falta presentación, non? Era un pupurri de temas do famoso grupo sueco ABBA. E o tema que imos a tocar a continuación é especial para nós porque colabora unha soprano, Gemma Román, que xa é habitual con nós na banda, esa é un membro máis, non? Da banda de música de C. E imos a tocar e a cantar Rosa de Abril, un tema con letra de Rosalía de Castro e música de Andrés Gaos. E para esta ocasión o arranxo é de Xosé Luis Represas. Un aplauso para Gemma Román.
Me parece que estaban a pedir outra, non? Sí. Pois vamos a rematar con un tema que se chama Torre de Arena, que popularizou nos anos 50 Marifé de Triana e que contamos nesta ocasión ca nosa amiga e compañeira Gemma Roman para cantar este precioso tema, este bolero. Nada, dar as gracias por esta invitación a participar no Festival de Bandas. Vémonos en Cee, na Costa da Morte, para seguir compartindo a música. Gracias. Río sin agua, flor sin olor.
Antes de dar paso a nosa anfitroa, a banda da Escola Municipal de Música de Oleiros, queremos felicitar a Asociación Cultural Banda de Música de Cee pola súa espectacular actuación e agradecerlles que conseguiran emocionarnos co seu repertorio. Moitísimas grazas. Bueno, mentras acaban de colocarse os músicos, imos contarvos unha pequena reseña sobre a nosa banda da Escola Municipal de Música de Oleiros. Esta agrupación nace no ano 2001 sendo director don Juan Bernat e dando os seus primeiros concertos dentro da programación da propia escola. No ano 2009 participa por primeira vez no terceiro certame galego de bandas de música, conseguindo o primeiro premio dentro da sección segunda. No ano 2015, co gallo da súa segunda participación, obtuvo o segundo premio neste mesmo certame. No ano 2002, faise cargo da dirección don Alberto Piñeiro Leiva, quen impulsa a agrupación a un desenvolvemento musical que permite a esta banda proxectarse máis aló do municipio. No ano 2005, participa na inauguración deste mesmo auditorio, no Auditorio Gabriel García Márquez de Mera. A partir desa data, a banda actúa asiduamente nos actos do Concello de Oleiros, como a Feira do Mel, Alfaroleiros ou Merendiñas. Tamén no ano 2005, en colaboración co excelentísimo Concello de Oleiros, a banda da Escola Municipal de Música de Oleiros organiza o Festival de Bandas, alcanzando no presente ano a súa edición 16ª. Nos anos 2016, 2017, 19 e 24 participan en intercambios regionais coas bandas de Calahorra, na Rioxa, Puzol, Valencia, Aguilar de Campoo, Palencia e Lleles, Toledo. En outubro de 2021 toma rendas da agrupación o director don Nilo García Armas, dándolle á banda da Escola Municipal de Música de Oleiros unha visión renovada, pero mantendo o tradicional espírito da mesma, ser viveiro de músicos e músicas. Nesta edición do seu Festival de Bandas poderemos desfrutar das seguintes pezas: Fem Força, de Mercedes Femenía, En un lugar de la Mancha, de Ferrer Ferrán, interpretando o movimento segundo Don Sancho, o terceiro Don Quixote e Dulcinea del Toboso e cuarto Rocinante. Tamén tocarán Sinfonía Romería de David Fiuza, segundo movimento Morriña, Agarimo, Loanza, para finalizar ca obra de Ruada de Mauricio Farto. Con todos vós, a banda da Escola Municipal de Música de Oleiros.
Boa tarde. Acabamos de tocar un pasodobre titulado Fem Forza. Hai 10 anos que compusiron esta peza polo Día da Muller en Valencia, cunha banda composta por todo mulleres. E hoxe temos aquí as nosas mulleres que son a mitad da banda, máis ou menos. Un regalillo para elas. Moi ben. A continuación desta peza será unha obra, unha suite sinfónica titulada En un lugar de la Mancha, a cal tocaremos 3 movimentos que describen musicalmente moi ben os personaxes do Don Quixote. O segundo movimento será Sancho Panza, o terceiro movimento será Don Quixote e outra parte contrastante que será Dulcinea del Toboso, e o cuarto movimento adicado a Rocinante. Espero que lles guste.
Bueno, despois desta suite sinfónica, ora vai unha cousa galega, que é un movimento titulado Morriña dunha sinfonía romaría que trata dous temas. Un tema A que sona algo así. O alalá das mariñas. Teño unha casiña branca, alá na mariña, entre loureiros. Teño paz e teño amor, porque estou vivindo no ceo. E hai outro tema B, que está sacado dos Teus ollos de Chané, un compositor galego que emigrara a Cuba, que sona algo así. Sí. A letra dunha estrofa era cando a lúa asoma atrás dos peredos, todas choran todas as estreliñas do ceo. Tamén eu choro, cando non alumean eses teus ollos. E con estes dous temas vai xogar, vai facer unha forma A-B-A e vai sonar desta maneira. A ver se vos gusta.
Bueno, iba a decir que non a tiñamos preparada, pero temos unha preparada. Primeiro damos uns detalles e despois tocamos esa que temos preparada, vale? Moi ben. Sentámonos. Fantástica esta viaxe da nosa banda dende Terras da Mancha ata o corazón da nosa terriña. E como decía o noso director Nilo, e antes de rematar, pregamos que suban a este escenario para a entrega de agasallos unha representación da banda de música de C e o alcalde de Oleiros, don Ángel García Seoane, que nos dirixirá unhas palabras antes de pechar este acto. Buenas tardes a todos e a todos. Unha gran alegría porque o progresa cada día, ¿no? O día mellor, espero vos, ¿no? Para atrás nunca, como digo, nen para coller impulso. Felicitarvos polo traballo que facedes por nome de Oleiros que tamén levades por aí dentro. En relación ca banda de C, podía subir aquí... Isto, fixeron un traballo maravilloso, pero fixeron trampa, porque viñan con as nas bandas, non? Cantante que tedes maravilloso. Maravilloso. Pero bueno, deixámonos nun empate, se vos parece. Empate. No, sabes que cando hai estas cousas sempre hai aquilo de competir, non? Ainda que uno o queira facer, e despois fixemos os dos mellores, eu creo que fixetes maravillosamente as dúas bandas, non? En relación con C, eu que anduve moitos anos polo mundo da orquestra, non? Era e é o corazón da Costa da Morte. Sempre se fala de Fisterre, non? Pero Fisterre é unha localidade da Costa da Morte importante, non? Xa non fin no mundo, pero a cabeceira sempre foi será por moitos anos C. Porque C ten unha historia importante daqueles homes neste momento que os cubanos tan mal están pasando polo bloqueo norteamericano e polas amenazas do animales e o cerro este que ten Estados Unidos, en Cuba fixeron fortuna centos de galegos. E hubo un galego, Fernando Blanco, que foi a Cuba, que fixo a América, como se decía, e que supo darle aos vecinos parte do seu pueblo naquela Cuba, non? Ese edificio, tuvo a suerte de ter un instituto antes que outros moitos galegos, de vilas moito máis importantes. Se creou un instituto maravilloso, creou na súa casa unha escola para nenas, e foi un home preocupado pola cultura, e nós debemos ahora preocuparnos tamén por os cubanos. Esos cubanos que lle deron, esa Cuba que lle dou tantos cartos a moitos galegos, por toda Galicia, porque ese exemplo podemos ver en moitas outras partes de Galicia. Por tanto, bueno, felicitarles por o vosso traballo, un pequeno agasallo, isto é unha ola, non é de plaza, parece que plaza de bronce, a representación oficial do Castillo de Oleiros. E agora sí, para rematar, vamos facer o último movimento desa Sinfonía Romaría que fixo David Ciuza alá polo 2020, no ano da pandemia, e lle titulou Derradeira carallada, muiñeira de chantada. É unha versión así da muiñeira de chantada. Eu sempre me acordo de neno que nas festas que decían non hai festa nin foliada que non remate sen a muiñeira de chantada.